Bueno, pois a falta de dous adestramentos está todo o mundo ok. A única baixa que teríamos sería de Soto pola expulsión do outro día. En canto ao aspecto condicional, pois todo o mundo está ok. Queda o adestramento de Osa de mañán, pero en principio non debería haber problema. Bueno, tocou un equipo, non sei se un rival engañoso, no sentido de que un equipo que quizás esperaba que estuvera máis arriba por equipo, por plantilla, que bueno, está tendo un inicio un pouco irregular tamén. Sí, coincido 100% contigo. Creo que é un equipo que tarde ou temprano tamén vai a despertar e vai a estar arriba seguro, vai ir escalando posicións. Este ano creo que tuveron moitos cambios en plantilla, ves o 11 titular e con respecto ao ano pasado pois teñen moitos cambios e sobre todo na zona de medio campo e arriba, polo tanto eso vai a levar tempo que se acoplen, pero bueno, a verdade é que os partidos que lles vimos, que lles analizamos, cambiou un pouquiño a maneira de entender a maneira de xogar con respecto ao ano pasado. O ano pasado era un equipo que basaba o seu forte era a faceta defensiva e a partir de aí, pois, con pouquiños goles sacaba moitos puntos porque recibía moi poucos. Este ano, co perfil de xogadores que teñen e que ficharon, pois cambian un pouco, intentan ter máis o balón, un xogo máis combinativo, o cal pois os fai un rival pois a ter moi en conta porque en calquer momento che pode quitar a pelota e facer que teñas que estar moito tempo defendendo. Despois de ver organizados, que é o que máis te preocupa? Bueno, preocupar non me preocupa nada, sempre cando nos estemos o noso mellor nivel, non? O noso nivel das semanas anteriores. Eso é o que traballamos sempre todas as semanas, que nos temos que manter a nosa idea, a nosa identidade e despois o noso nivel, como che dicía, a hora de xogar alá onde vayamos. A primeira diferencia con respecto ás anteriores salidas é que volvemos a xogar, como a semana pasada, nun campo de erva natural. As anteriores salidas foron todas en erva sintético, esta vez vamos ao couto, erva natural, bueno, polo tanto podemos o mellor facer un plan de partido parecido que facemos na casa. Por parte deles, pois un pouco o que che digo, o couto eles teñen moita afición, vai haber seguro presión ambiental porque é un sitio onde se fan notar. Xa o ano pasado pois o vivenciamos e despois que é un equipo, como che dicía, que pode ter a pelota sin ningún tipo de problemas. Nos o ano pasado sabíamos que íbamos a ter noso balón e que dependía as ocasións que podían ter eles pois de fallos ou errores nosos. Este ano teñen moitísima máis capacidade de xerar fútbol, por dicirlo así, e bueno, iso todo unido pois fai que teñamos que ter moi en conta o rival e o escenario que vamos. Falas dun campo de erva natural, pero tamén por dimensións, quizá iso o campo máis parecido de toda a categoría, que pode haber máis parecido a San Lázaro. Sí, pero eso unido a que diante tamén tes un equipo que volvo a insistir, que este ano quere ter máis a pelota, pois pode ser algo parecido, salvando as distancias evidentemente, o que nos atopamos o fin de semana pasado co Lugo B, ou hai dous co Fabril, equipos que queren ter o balón, que teñen xente con moita calidad no medio campo, despois teñen xente como Iago Blanco, como Pedrosa arriba, que son xogadores marquitos que non para un nas accións individuais teñen moito nivel, e hai que facer un partido moi serio, sin perder de vista nunca o que che digo, o noso plantexamento e a nosa idea de xogo, pero tendo claro que vai haber momentos nos que seguramente eles teñen o balón e que teñamos que sacar a nosa mellor versión defensiva. Soto non vai estar, aquí luego xe vimos os partidos entre Copa e Liga, e ten a confianza en para ocupar ese posto. Totalmente, sempre que está na plantilla, calquer xogador que este na plantilla ten plena confianza. Así o demostramos os anos anteriores e así é esta. O mellor desa, entre comillas, o mellor da expulsión de Soto é que, como ti dis, pois pudestedes ver o nivel de Queirúa. Nos evidentemente xa o temos máis que visto nos adestramentos, o temos máis que visto nos anos anteriores, porque leva moitos anos desde que estaba de juvenil aquí entrenando con nós,
O que está claro que hai que ter calma e hai que darlle tempo porque, bueno, é un xogador moi xoven e ten que adaptarse ao ritmo da categoría, pero creo que outro día a súa posta de largo tanto na Copa Federación o xoves como o fin de semana contra o Polvorín, creo que eran dous rivais de moito nivel, de moita entidade, que rendiu perfectamente, como non pode ser de outra maneira, 100% confianza nel en todos os que están na plantilla. E volvedes agora a afrontar unha semana con 3 partidos, non sei se afrontades como un todo ou partido a partido, é dicir, hai que empezar xa a xestionar a plantilla este domingo, pensando xa no que ven, ou... Sí, esa é a idea. Evidentemente vamos a ir pensando no partido que toca, neste caso o domingo, despois a partir de lunes pensaremos no do miércoles e a partir de xoves pensaremos no do seguinte domingo, pero bueno, noso corpo técnico sempre valoramos a semana por completo, vendo un pouco as características dos rivais, un pouquiño o que nos queremos facer, os plantexamentos que queremos facer e sobre todo, esas rotacións en certas posicións que creemos que nos poden dar o objetivo de gañar, que sempre que competimos, sempre queremos gañar, na Liga os 3 puntos e na Copa pasar a seguinte eliminatoria, pero pensando sempre nun medio plazo neste caso. Falabas ya da posesión de balón, efectivamente pode ser a clave, non? Porque os dos partidos nos que peor, ou por tramos, nos que peor o pasaste aquí na casa, en algún momento foi co Fabril e co Polvorín, que foron os que máis claramente saliron a discutir a posesión, non? Os dous equipos, desde o meu punto de vista, que máis nivel teñen nesa faceta xunto con nós da categoría, en canto a someter o rival por medio da posesión de balón. Neste caso, o Audo, o Ourense, ten xente con ese perfil no medio campo, con Gabi, con Germán, con Presas, con Rubén, xente que ten moi bo pé, que técnicamente son moi bons, xa che digo, este ano deron ese pasillo. Nós temos claro que sempre que seamos capaces de ter a posesión de balón e de impoñer o noso xogo, que temos un porcentaxe moi alto de conseguir os 3 puntos, pero está claro que tamén os equipos rivais xogan e que hai dentro dos partidos, hai distintos partidos e hai momentos. Creo que cando se den eses momentos ou eses partidos nos que o mellor non estás tan fino porque non tes o día ou porque o rival está mellor que ti, ten que salir a versión un pouco máis que levamos demandando nos outros anos dese outro fútbol, defensivamente ser compactos, non disolverse, estar en todo momento metidos no partido, e creo que por agora o equipo está resolvendo ben.